cabo era de 78,70 días. 12 meses despois, en decembro de 2015, o período medio de pago quedou en 13,10 días. E se o comparamos con xaneiro de 2016 para 8 días, a reducción é de máis de 60 días de diferencia. Si xa este dato de por sí alentador, imagínense cando en febreiro deste presente ano o período medio de pago é de 7,65 días. Estamos, pois, ante un goberno municipal preocupado porque os proveedores cobren as súas facturas. En tempo e forma, un feito fundamental para contribuir á recuperación económica do tecido empresarial desta cidade. O terceiro pilar é a liquidación das contas anuales. Este é un documento dos máis importantes, falando en términos de xestión económica que existen. Para que se fagan unha idea, as contas de 2013 liquidáronse por decreto de 30 de abril de 2014. As de 2014, mediante decreto de 30 de abril de 2015. As contas de 2015, mediante decreto de 28 de abril de 2016, é dicir, xa adiantamos dous días. Pero que este ano, as contas de 2016 liquidáronse o 22 de marzo de 2016, adiantándonos en máis dun mes nas previsións do anterior goberno. E teñan en conta que o límite para presentar esta liquidación ao Ministerio é o 30 de abril. Estamos, como avalan os datos expostos, ante un indicio claro de que a xestión económica deste concello conta con planificación e anticipación na súa xestión, pese ás limitacións legislativas, o teito de gasto e o gobernar en minoría. O cuarto pilar é o aforro. Ademais da reducción da débeda, o concello conseguiu aforrar. As contas municipais pasaron de ter 41.260.081,99 € a data 31 de decembro de 2014 a 53.644.380,97 € a 31 de decembro de 2016. É dicir, en apenas ano e medio conseguimos aforrar 12.384.290